O alcalde de Rianxo tócalle estar á fronte da mancomunidade do Barbanza nun ano moi complicado, especialmente no que atinxe o turismo. Aínda así, Adolfo Muiños asume o cargo con ganas de impulsar grandes proxectos para o sector na comarca. O principal, a consolidación do camiño Xacobeo a Orixe, aproveitando o tirón do Ano Santo. Xa que toca Xacobeo este ano e toca Xacobeo o vindeiro, é algo que queremos estar ao par, meternos de cheo nas campañas de promoción que se poidan dar a nivel estatal ou internacional da man da Xunta, da man da Diputación, e estar un pouquixiño co noso produto, co noso proxecto, que nos entendemos que estamos nunha comunidade, mancomunidade tremendamente con un potencial por descubrir, e creemos que, ligándonos ao Xacobeo, que hai unha potencialidade moi importante. En paralelo a este ambicioso proxecto, a mancomunidade seguirá a traballar para darlle o pulo definitivo á Idade do Ferro, unha iniciativa que conta coa colaboración da Deputación da Coruña para a recuperación de varios castros que conformarán un itinerario comarcal. Para mí sería moi importante avanzar este ano definitivamente no que é o proxecto da Idade do Ferro, da man da Deputación, que desenvolva ese proxecto de recuperación de cada seu castro nos concellos que conformamos este territorio, e no noso caso o castro das Cercas en Isorna, e cada concello tería o seu. Ese é un proxecto que espero que ao longo deste ano se poida ir desenvolvendo, ainda que vai ter varios anos sucesivos de traballo, non? Pero é un proxecto tamén moi bonito onde se recolle ou se recupera o que é a historia neste caso a través desa cultura castrexa, que é o que a Idade do Ferro que denomina este proxecto, non? Dende a marxe norte da ría traballarán tamén por ofertar paquetes integrados que engloben diferentes recursos turísticos de toda a comarca.